Pois ben, a Alexandre Bóveda mataron no 17 de agosto do 36, como sabemos. E sabemos máis ou menos a historia de Alexandre Bóveda, pero sabemos menos a historia de Amalia Álvarez, que era a súa compañeira. Entón eu que intentei facer nun capítulo que se chama Amalia Álvarez, que se enamorou cantando, é escribir a historia de Amalia Álvarez e tamén da muller que está nesta fotografía, que se chama Cinta Rei. Cinta Rei, que debía ter aquí preto, non vedes ben a foto, claro, preto de 70 anos, viña todos os veráns e todos os novembros desde a Coruña, onde vivía, para ir a este lugar, onde este piñeiro. Aquí, ao lado dese piñeiro, mataron o seu fillo, a Víctor Casas Rei, secretario de Organización do Partido Galeguista de Pontevedra, director do xornal A Nosa Terra. En ese lugar tamén mataron a Alexandre Bóveda. A Víctor Casas mataron no 12 de novembro do 36, a Alexandre Bóveda no 17 de agosto do 36. Pois ben, esta fotografía é un xigantesco monumento da memoria resistente, porque, ademais de estar nesa imaxe Cinta Rei, a nai de Víctor Casas, tamén está nesa imaxe Amalia Álvarez, a compañeira de Alexandre Bóveda, que foi a muller que fixo esa fotografía. Polo tanto, elas dúas quixeron ir aí, quixeron facer esa fotografía, que é unha fotografía inmensamente dolorosa, pero ao mesmo tempo é unha fotografía que expresa a vontade de resistir, de loitar contra o esquecemento e contra o silencio, porque hoxe sabemos dese lugar, e a única imaxe que se conserva deste lugar, que foi arrasado. Foi arrasado, entre outras razóns, porque a ese lugar ia a xente a homenaxear os seus, como ian elas, e a recoller cascas do piñeiro, dese piñeiro, que estaban espalladas, dixéronme que as chegaron a levar a Buenos Aires, non os exilados. Amalia Álvarez gardou nun caixón dun armario as cascas dese piñeiro, e os seus fillos non souberon desas cascas ata que, cando morreu ela, nun traslado apareceu ese pano onde estaban envoltas as cascas dese piñeiro. Pois é un outro exemplo de dor, pero tamén de amor, de loita, de coraxe, de resistencia, de alguma maneira, de querer conservar símbolos, pequenos símbolos do que foi o terror. Ben, leuvos un pequeno anaco deste... Bueno, non, porque senón estendémonos. Esta era a parte do Ronsel das Silenciadas, e o seguinte capítulo decíamos que era a Memorial de San Simón. San Simón foi unha prisión extremadamente cruel, extrema, terrorífica, porque para moita xente hai a imaxe, por moitas fotografías que hai de San Simón, de que era un lugar idílico. Evidentemente, quen estivo ali, o lugar é maravilloso, non? É absolutamente fermoso, pero foi un lugar de extremo sufrimento, sobre todo para algúns presos máis que para outros, e tamén para os presos que estiveron neste barco, porque estaba tan chea a illa de presos, máis de 2000 posiblemente chegaron a estar ao mesmo tempo, que acabaron traendo un barco do País Vasco, o Upomendi, este barco, onde había preto de 1000 presos máis, ata que o barco xa quedou medio afundido e tiveron que trasladalos á illa. Entón foi cando levaron a moitos presos galegos para Pamplona, para o penal de San Cristóbal en Pamplona. Pois ben, a xente que estivo en San Simón pasou moi mal, aínda que algunha xente tiña, digamos, redes de solidariedade familiar que lles axudaba, non, para sobrelevar ese tempo, pero tendes que ter en conta que o terror que pasaron ali foi absolutamente difícil de entender, difícil de imaginar, non? Sobre todo nos primeiros meses, porque nos meses de novembro foron para ali en outubro do 36, levaron para ali os primeiros presos. Novembro, decembro, xaneiro, sacaron a cantidade de homes da illa para matalos. E que facían? Fixadevos o fascismo que formas de crueldade extremas imaxinan.
non se lles ocurría nin siquiera a posibilidade de xulgalos nun suizo, que non era tal suizo, porque era un simulacro absolutamente perverso, non? O que facían era o que os presos acabaron chamando mandar a raposa. A raposa era unha camioneta que os presos que estaban na illa sentían ás 2 da madrugada, a 1 da madrugada, cando estaban dormindo, sentían que se chegaba a praia de Cesantes, e despois unha motora que se chegaba á illa, entón despertábanos nos barracóns, onde estaban ao mellor 120 ou 130 presos, facíanos formar, entón empezaban a pronunciar nomes. Manuel, o que sexa. Entón, claro, os que chamaban Manuel xa pensaban no peor, porque estar nesa lista era o pasaporte para unha cuneta, para unha curva, onde aparecían ao día seguinte os cadáveres. 10, 12, 8, 14 homes aparecían no Alto da Encarnación, en Trasmañó, ou en Xeve, ou en Tenorio, ou en Marcón, ou en Ponte Sampaio, ou en Sotoxusto, onde cadrase, non? Onde ían matalos os fascistas, non? Iso pasou, sobre todo nos primeiros meses de San Simón. E despois de 1938 chegaron os vellos, os presos que lle chamaban os vellos, porque cando gañaron a guerra, o que fixeron foi levar os presos galegos para Pamplona, para afastalos da súa familia e traer para aquí homes, como vedes aí, de 60, de 70 anos, que viñan de Andalucía, que viñan de Castela, que viñan de Valencia, de Cataluña, dun clima completamente distinto, e que os traían a illa nunhas condicións absolutamente extremas para eles. E aí morreron cantidade destes vellos polas condicións higiénicas e sanitarias tan extremas, non? E a min esta fotografía pareceme que é unha das fotografías máis cruéis, máis dramáticas de todas cantas coñezo de San Simón, porque normalmente o que facían os presos daqui, os galegos, e hai un arquivo monumental gigantesco dun preso de Villagarcía, Damaso Carrasco, onde aparecen normalmente os presos galegos en, digamos, nunha pose máis amable, de camaradería, varios xuntos, incluso ben vestidos moitas veces, porque a familia levaballes roupa e comida. Entón iso transmite unha idea completamente falsa do que era a vida na illa. Esta fotografía, eu digo que é posiblemente unha das poucas reais. Escribín sobre ela un texto breve que vos vou ler. Hai imaxes que fican gravadas na retina, hai miradas que te miran para sempre, hai rostros que permanecen suspendidos no tempo como un SOS, como a forma definitiva do silencio e do desamparo. Eu estaba pensando na mirada, que aí non se ve moi ben, pero se ve desa fotografía no blog ou no libro, vedes que é unha mirada especial a deste home, que non conseguín averiguar quen era, lóxicamente. Na crónica gráfica do Lazareto predominan as imaxes amáveis, retratos de presos en pose relaxada, rodeados de beleza e bondade. Mais hai miles de imaxes que se perderon e que falan das motoras que chegaban pola noite, dos nomes pronunciados ás 2 da madrugada, dos traballos forzados, dos camarotes do Upomendi, dos aforcados pola desesperación, da fame, da enfermidade, da miseria e o medo que eran a única verdade para miles de presos, sobre todo para os que chamaban os vellos. Hai unha imaxe de San Simón que é tal vez a única real, unha imaxe de corpos abatidos por todas as guerras e todas as derrotas, rostros que nos miran desde o silencio da historia e que fan preguntas, ollos que levan gravados o terror de cada un dos días de enfermidade, de frío e desamparo que viviron naquele inferno circundado de beleza e de fulgor. Son seres anónimos, esquecidos en tumbas sen nome nos cemiterios de Redondela e de Vigo. Homes cuxos corpos voltaron algún día a casa para apenas sobrevivir, para lembrar o horror, para atravesar a última agonía do insomnio, da alucinación e da loucura, e para seguir facendo preguntas sobre a condición humana e sobre o porqué daquela derrota da humanidade, a razón daquel tempo de tortura, de humillación e de morte, e do interminável silencio que veu despois, cubrindo todo, ata que foron aparecendo as imaxes. Eu reivindico, precisamente por iso no libro hai moitas fotografías, o papel das imaxes para poñerlle non só nome, senón tamén rostro ás víctimas. É importante, de alguma maneira, recoñecelas e rehabilitalas en toda a súa grandeza, en toda a súa dignidade, poñéndolle tamén imaxes e fotografías.
E imos xa con as dúas últimas imaxes, se nos deixa avanzar, se nos deixa. Non hai máis. Non vai nin para diante nin para atrás. Bueno, senón... Nada, non pasa nada, senón xa facemos un... Aí. Adiante, non? Ben, esta fotografía tamén me parece moi significativa do que foi o terrorismo, hai que chamarlle así. Eu procuro... Este é un libro, podemos decir, un libro combativo, un libro militante, non? Un libro que intenta de alguna maneira transmitir emoción, escribir relatos con emoción, non? Con emotividade. Pero outro día lía unha entrevista que lle fixeron a poeta galega, a Lupe Gómez, e dicía que ela facía poesía con emoción, e a emoción era política, era fundamentalmente política, non? A poética e a política, non? Entón, a emoción ten que servir de alguma maneira para facernos rebelarnos, para combater, para loitar, para removernos por dentro e para ter unha actitude de compromiso militante con todo isto, con todo o que significa a memoria histórica, non? Nas casas refugio falo de Demetrio Álvarez o Pedro. Fixádevos na fotografía. A primeira serie é da ficha policial que a policía política portuguesa pide, lle fai, cando deteñen no 36, ele era guerrilleiro, estaba loitando pola liberdade, pola democracia, e hai un enfrentamento cun grupo guerrilleiro na aldea do Cambedo, na raya da fronteira, na parte portuguesa da raya, e matan a algunha xente e deteñen entre outros a Demetrio no ano 46. Dicir, que houve xente despois que seguiu loitando nos montes, non? Contra o fascismo. A seguinte fotografía, a seguinte liña é do mesmo Demetrio no ano 65, 18 anos despois. Pois ben, aquí tiña 34 anos, aquí tiña 52 anos. Fixádevos, a imaxe dun home de 52 anos, despois de pasar polos cárceres, pola tortura, polo campo de concentración do Tarrafal, que foi un dos máis terribles do fascismo, do salazarismo portugués. E eu digo no relato que escribín sobre el e sobre a súa familia, porque tamén a súa irmá, o seu pai, o seu cuñado foron represaliados, que desde logo pasaron 18 anos e hai un deterioro físico evidente, pero entre esta imaxe extra hai dúas cousas que se manteñen intachables, non? E permanentes. Eu digo, son a beleza e a dignidade. Este home nunca perdeu a dignidade. E despois de que saíse do cárcere no ano 65, marchou para Francia, non quixo volver nunca a Galiza, na ditadura, lóxicamente, e perdeuse ali o Ronsel. Sei que hai xente en Portugal que está investigando a súa historia en Burdeos, pero non conseguí de momento máis información sobre a súa vida. Pero este libro tamén quere ser un homenaxe, por lo tanto, a xente que loitou, a xente que combateu coas armas contra o terrorismo fascista. E xa por último, a última imaxe, que é da parte que se chama Era a historia da noite, é sobre unha muller, Rosario Hernández Zacalesa, unha moza de 20 anos, que naceu no ano 16, tiña 20 anos no 36. E esta fotografía, ademais, foi un dos grandes achados, porque non había case ninguna, bueno, eu non coñecía, non se sabía de ninguna imaxe de Calesa, ata que conseguimos unha imaxe que nos dou o seu sobriño neto. Era unha rapaza de ollos claros e mirada doce, de ideais firmes, deportista e solidaria. Tiña 20 anos cumpridos o 17 de febreiro de 1936. Vestía de cote unha blusa vermella e un abrigo verde. Vivía cos pais nunha casa humilde da Rúa do Pino e traballaba vendendo xornais na Rúa do Príncipe, no portal da Sociedade Recreativa Gimnasio. Simpatizaba co Partido Socialista e gustaba de ir ás manifestacións e aos mítins, levar bandeiras nos desfiles do 1º de maio, corear as consignas co puño erguido, UHP,
UHP, Unidos Hermanos Proletarios. Vivía o soño feliz da primavera do 36, entre berros e sorrisos, cando aínda era posible a esperanza nas casas proletarias. Cando o 20 de xullo chegaron os falanxistas e os militares rebeldes á Casa do Pobo de Vigo, Seica saiu por unha fiestra e procurou agochos durante semanas. Nos últimos días de xullo e durante o mes de agosto sentiu todo o peso do terror que abalou a cidade. As novas que chegaban dos compañeros asesinados en Alcabre e Lavadores, as torturas no frontón, as violacións, as rapas. Sentiu o medo a atravesarlle o corpo nas noites de insomnio, nas horas intermináveis de espera, de agonía. Pasaron 40 días e tamén deron con ela. Foron a buscar a casa na que estaba agochada. Levaron preso o pai, que era ferroviario. A ela levaron ao cuartel da Falanxe nun coche escuro, entre insultos e ameazas. Seica estivo presa tamén no frontón, onde a súa irmá maior Ramona lle levaba todos os días a comida. E palabras de alento, de coraxe, de rabia, ata que a foron buscar. Aqueles rapaces de boa familia burguesa, valentes de alcohol e de odio, ensañáronse coa rapaza que vían portando bandeiras vermellas nas manifestacións, coa moza que berraba consignas revolucionarias e paseaba orgullosa os emblemas vermellos no corazón da cidade. Aquela moza fermosa e valente representaba para eles todo o mal do mundo, o das mulleres rebeldes, comprometidas e solidarias. Un mal que había que arrincar de raíz, borralo da terra, facelo desaparecer durante xeracións. Conta a memoria do pobo que a raparon e que a violaron, que a someteron a horas de humillación, de burlas, de violencia cobarde, que a asesinaron e a mutilaron salvaxemente, que lle cortaron os peitos, e que para ocultar aquel crime horrendo trasladaron o corpo nun barco e fondearon amarrado a unha prancha de ferro nas proximidades das Illas Cíes. O corpo de Rosario Hernández Diéguez a Calesa nunca voltou do mar. Nunca voltou daquela noite de infamia, daquelas augas frías, fermosas e profundas. A súa familia non tivo dereito ás vaguas, a unha tumba no cemiterio, a unha lápida onde depositar flores, porque na inmensa foxa común que foi a ría de Vigo non houbo lápidas, nin flores, nin vaguas. Só dúcias de cadáveres mutilados, acribillados, sepultados no fondo do mar, amarrados a pandullos, a parrillas da conserva, a pranchas de ferro. Só o silencio interminável da morte, a escuridade, a friaxe. O corpo de Rosario Hernández Diéguez a Calesa nunca voltou, mas agora é tempo de retorno para o seu nome. É tempo de memoria e de xustiza. É tempo de celebrar a alegría daquela rapaza de familia humilde, de facer ondear de novo as bandeiras vermellas, os símbolos da liberdade. É tempo de derrubar os emblemas da opresión, os nomes que lembran a injustiza, as cruces que celebran a barbarie. É tempo de levar flores ao mar de Vigo, ao mar das Cíes, pola Calesa e por todos os corpos que nunca voltaron. E xa para rematar, porque tamén decimos, como se dá isto para atrás, non? Un vídeo que está aí. Tamén, de alguna maneira, o que quero decir é que a todas estas mulleres quixeron borralas do mundo, facelas desaparecer do mundo e da historia, pero agora están con nós, están atrás, desde que para atrás. Están con nós e xa con nós queda para sempre. E quedan para sempre se exercemos unha memoria consciente, comprometida, militante, combativa, porque non hai que achantar. O peor que podemos facer, se queremos honrar as víctimas, é achantar, é ceder, é renunciar. Por lo tanto, ser loitadores, ser combativos é a mellor maneira de homenaxealos, de rendirlles tributo, de facer realidade hoxe o seu legado. Acabamos cun vídeo, un vídeo que ten tamén unha historia. Ten tamén unha historia porque, bueno, antes de poñer o vídeo tamén quero mencionar aquí, porque sempre o fago, procuro facelo nas presentacións, a unha muller, de novo unha muller que mantivo esa memoria combatente, que foi Carmen Meaños a Carrilla. Eu conto no libro a historia da súa nai, de Manuela Abuín,
porque a súa casa foron o 15 de agosto do 36 os fascistas de Vilagarcía e de Pontevedra a buscar a Antonio Meaños, un militante cenetista, sindicalista, anarquista. Un pouco máis alada, eran a 1 ou as 2 da madrugada, dispararonlle na cabeza e matarono, e a súa muller saiu da casa detrás, encontrou o corpo do seu home coa cabeza desfeita, e podes imaginar, non? A situación e as consecuencias que tivo iso. Ela acabou trastornada, perdeu o sentido, acabou berrando e baténdolle aos fillos, acabaron ingresando no sanatorio mental de Conxo e nunca máis saiu dali, morreu ali no ano 1950. E a súa filla, Carmen Meaños a Carrilla, foi ali nunha imaxe que a mí me pareceu tamén preciosa, de lúa de mel, a visitar a súa nai cando casou. Esta muller, Carmen Meaños, deixou tamén nunha entrevista que lle fixeron dita unha frase que a mí me parece estremecedora e esclarecedora do que pasou. As que pasaron, as que quedaron, iso nadie o sabe. As que pasaron, as que quedaron, iso nadie o sabe. É dicir, que o terror, a dor, o sufrimento foi algo interminável e aínda permanece hoxe. Non foi só cousa do 36, do 37, do 38, do 39, foi de todos os anos que viñeron despois e no que se deu en chamar falsamente democracia, que foi a transición, unha grande traición á memoria. Fixadevos que transición e traición teñen as mesmas letras, non hai un pequeno cambio aí, igual que amnistía e amnesia teñen a mesma orixe etimolóxica. A amnistía foi tamén unha enorme traición feita coa colaboración de partidos que tiñan moitas víctimas enterradas tamén nas cunetas.